máis, cando me dixeron o deste seminario, a través de Andrei, era recordando unhas charlas, unhas sesións que tuveramos na Milagrosa, no barrio da Milagrosa, sobre o estado do barrio, alá por marzo de 2018, e falaban, bueno, era digamos que aquela era un análise de como estaba da situación do barrio e de cales eran as maiores problemáticas. E daquele caso invitáranos a que participáramos, pois, cos coñecementos que nós temos, porque nós consideramos, así tamén yo agradecemos á xente que nos invitou, aquí tamén, que temos un coñecemento de primeira man na zona de traballo no barrio e de coñecemento desa situación, pois neste caso de acceso a vivenda, como tamén de outro tipo de pobreza energética e demais, non? Entonces, para poñervos un pouco en situación, digo vos que non sei se algunha vez estuvestes en Lugo ou conocedes Lugo, o barrio da Milagrosa é un barrio que está na zona norte de Lugo. Basicamente, Lugo, hasta ben entrado o siglo XX, era dentro de muralla. Fora de muralla era unha zona rural, con fincas, leiras e demais. A población era explotación agrícola, gandeira. Na década dos 40, no 46, para ser exacto, empezase a levantar a iglesia. E empeza, despois deso, ca industria cárnica, a zona norte de Lugo empeza a sentarse obreiros que traballan nesa industria cárnica e empeza o gran desarrollo urbanístico e demográfico da zona norte de Lugo. Para que vos fagades unha idea, o censo que consultei onte do Concello de Lugo dice que somos en Lugo uns 99.000 habitantes, dos cales, sumando o que é o barrio da Milagrosa, con algunhas partes da Piringalla e Albeiros, que tamén son da zona norte de Lugo, falamos dunhos 20.000, 21.000 habitantes. Para que vexades máis ou menos, ubiquedes no peso demográfico que ten o barrio e o distrito dentro da cidade de Lugo e, por ende, dentro da provincia de Lugo. Bueno, dentro da labor parroquial, pola que eu veño a falar aquí, do que eu podo falar, dentro da parroquia, unha parte importante da parroquia, ou da labor parroquial, é a acción social. E esa acción social faina leva a cabo tanto directamente a parroquia como en colaboración con Cáritas Diocesana, que está descentralizada polos barrios, en algunhas parroquias e fora da cidade de Lugo. Neste caso, Cáritas Parroquial da Milagrosa, da que tamén son voluntario. A labor que facemos é asistencial. É dicir, nós temos un día de cita, vamos citando a xente, requirimos unha serie de documentación e, analizando cada caso por individual, pois vemos en que podemos axudar. E axudamos cos fondos ou co que nos aporta tanto a comunidade como a diócese a través de Cáritas Diocesana. Esa labor de atención directa sufriu un aumento considerable desde o ano 2008-2010, a través do rexistro que temos e do archivo que levamos, vimos un aumento casi que exponencial. Pasouse de unha atención ao largo do ano de unhas 100 familias a, actualmente, no que vai deste ano, levamos atendidas puntualmente, moitas delas continuadamente, 339 familias. Ese é un peso, digamos que estamos multiplicando por 3 o número de xente na que realizamos a acollida, e iso levounos a ter unhas partidas presupuestarias dedicadas á acción social bastante elevadas. Tamén somos un dos que máis axuda recibimos de Cáritas Diocesana, pero estamos gastando alrededor de 46.000, 50.000 euros en acción social directa. Si vamos aos datos do ano pasado, en axuda de alquiler, en axuda de aluguer, de xente que nos require ou a través tamén de traballadores sociales e de outras organizacións que tamén operan no barrio, vexase Aliad ou outro tipo de organizacións, Juan Soñador. Moitos casos que nos chegan veñen a través, o que primeiro demandan é unha axuda de aluguer. O que comprobamos é que moita desa xente que hai dous supostos neses casos, uns non teñen ningún tipo de axuda, non teñen ningún risga, RAE, ningún tipo de subsidio,
polo cal teñen que facer frente a un pago de aluguer ao que non dispoñen de fondos. En outros casos vemos que sí que teñen algún tipo de axuda, pero que esa axuda, comparada co precio de aluguer, é bastante, digamos que o marxe é mínimo. Estamos falando de risgas de 400 e algo, 600, e alquileres na zona de 300, 320, incluso 400. Eso tamén ven en consonancia en como está o barrio. Recordando aquelas charlas que tuveramos en marzo, un dos principales problemas do barrio é que hai un parque de vivienda bastante avellentado. Hai unha zona, concretamente a zona máis próxima á iglesia, que son vivendas antigas, dos anos 60, 70, construccións que non se modernizaron. Moitos deles son pisos de 2, 3 plantas, sin ascensor, hai ventanas de madeira, hai, digamos que, en moitos casos vemos unhas condicións de vivenda que non son dignas. En moitos casos tamén percibimos que hai vivendas que non teñen ningún tipo de cédula de habitabilidade e síguense usando como vivenda habitual. O cal, a persoa que está vivendo aí, pois, por un lado, sufre esa situación de pobreza energética, de vivenda, de acceso a unha vivenda digna, e, por outro lado, tampouco pode acceder a prestacións e axudas por estar vivindo nese lugar. Unha vez, se sumamos tamén, no ano pasado temos 8.000 euros, a partida presupuestaria dedicada a aluguer foron 8.900 euros, directamente en axudas de aluguer. En suministros, que é unha partida complementaria de aluguer, son 18.000 euros. Se facemos a suma rápida, son 26.000 euros dedicados dos 46.000 do ano pasado a axuda directa en cuestións de vivenda. Este ano vamos polo mesmo camiño. Van 13.000 euros en suministros e 5.000 euros en vivenda. As demandas de axuda de aluguer siguen en aumento e recientemente estamos encontrando tamén, así mo manifestaron algúns traballadores, algunhas traballadoras sociales e servicios sociales, de que se encontran con que hai algunhas axudas de emerxencia por aluguer que están sendo, non sei se alargadas ou denegadas, porque supoñen que parece ser que hai un próximo decreto que dice que a xente que teña unha axuda ou teña un porcentaxe, teña a porcentaxe de axuda por aluguer no risga, pois non podrá acollerse a esa emerxencia, non? Unha incompatibilidade. Sí. Eso é o que me acaban de feito. Digo isto porque hai a semana pasada un caso que nos chega con unha deuda de alquiler de máis de 1.400 euros, non está tendo resposta desde hai 4 ou 5 meses. A traballadora social directamente díxome que había esta posibilidad, que había este problema, e que se seguía prolongando, pois esa deuda non ia poder satisfacela. Entón, pedíanos directamente se nós podíamos participar, ou se podíamos axudar directamente nesa deuda. Como dixen, esta situación de solicitude de axudas de aluguer, de suministros, é unha constante. Non vemos habitualmente, a largo deste tempo, tuvemos a nosa atención divídese nos xoves, os xoves pola tarde, o xoves pola tarde, teremos atención e temos citadas, intentamos citarnos máis de 30 familias, porque cos voluntarios cos que dispoñemos, dos locales dos que dispoñemos, é o máximo que podemos facer ou atender ou acoller con un mínimo de tempo para estudiar cada caso e ver en que podemos axudar. Tamén, os fondos que dispoñemos son moi limitados. Neste caso, o aumento tanto das solicitudes de axuda como das familias que chegan e requiren algún tipo de acollida foi un aumento, como dixen, e xa estamos en torno a atención continuada en máis de 130 familias, 140 familias, polo cal xa non podemos, en moitos casos, atender mensualmente a mesma familia. Eso é bastante sintomático porque hasta os mesmos usuarios se dan conta de que hai un aumento e de que as citas se alargan máis no tempo e de que hai máis xente que solicita axuda. Vinculado á situación da vivenda no barrio, sí que tamén constatamos, sobre todo cando se aproxima ahora estas datas de inverno ou outono,
Tamén constatamos que hai un aumento en familias que sabemos que teñen unha situación de pobreza, unha vivenda destas características, antiga, mal aislada, moitas veces ventanas de madeira, ten algúns tipos de fallos estruturales. Sí que constatamos un aumento, por exemplo, de afeccións respiratorias, sobre todo en nenos. En moitos casos, ven doblemente castigado porque algúns deses medicamentos xa están fora da Seguridade Social, por tanto, é un gasto a maiores que teñen que suportar esas familias. Do mesmo modo que falamos do gasto importante en vivenda que require para unha familia que teña calquer tipo de ingreso, unha renta de inserción ou do tipo de axuda, un aluguer de 300 euros, 350 euros, o marxe que queda para que esa familia poida manterse, poida ter certa autonomía ao longo do mes é mínimo. É dicir, a parte da axuda de aluguer, en moitos casos vai necesitar axuda de alimentos, axuda con medicamentos, axuda escolar, de determinado tipo de axudas. É dicir, unha vez que están, a parte por lei, está obligado a ter unha vivenda, un contrato, seu nome, para poder acceder a unha axuda, ese contrato, con eses alugueres, o que fai en moitos casos é obligar a que esa persona permaneza nunha situación na que non consiga unha autonomía económica ou está nunha situación de vulnerabilidade económica bastante grande. Porque en moitos destes casos, sobre todo cando xa falamos de población estranxeira que está moi atomizada, moi centralizada na parroquia de Milagrosa e no norte da cidade de Lugo, non teñen ningún tipo de rede de apoio ou de máis alá dos seus compatriotas, se os teñen na cidade, que igual están na mesma situación que eles, para recurrir, como poden ser en outros casos, con outras familias, que Lugo é unha cidade eminentemente rural e casi todo o mundo ten algún familia na zona rural ou que sea, e sempre hai un trasego de certos materiales e demais que axuden e poden aliviar certos momentos de necesidade. Eso nestas situacións non o temos. Entón, cando o aluguer supón o 60 ou 70% dos teus ingresos mensuales, tes os suministros supoñen outro 20 ou outro 30%, esa familia queda nunha situación completamente vulnerable. Está casi obligada, digamos que está, sí, podemos decir casi obligada a recurrir a servicios asistenciales, a servicios sociales, tanto sea a Cáritas diocesana, como as parroquias a solicitar alimentos e todo tipo de axuda. É dicir, esas rentas, esas axudas non promocionan a autonomía desas persoas. Por outro lado, sí que ao largo deste tempo, este aumento, xa, bueno, para poñer unha nota un pouco máis positiva, ao largo deste tempo sí que constatamos, por menos desde que eu estou traballando na parroquia como administrativo, constatamos que sí que temos a situación chegou a un punto en que é necesario, e así o entendemos tanto nós como outros actores que traballan na parroquia, é necesario un traballo en conxunto. Entón, iso sí que nos abriu portas o feito de poder contactar de traballadoras sociales de Cáritas, contactar con ONGs, con traballadoras sociales dos servicios sociales do Concello e da Xunta, para, en casos concretos, poder traballar de forma conxunta. E, desde varios frentes, poder dar unha mellor solución e unha mellor cobertura a familias que están en riesgo de vulnerabilidade absoluta. Entón, eso sí que constatamos. Aínda así, o aumento, dado a situación do barrio, dada a situación das vivendas do barrio, o aumento, digamos, o aumento de usuarios que temos, sigue, non é algo que parar. Hai outras zonas de Lugo, na zona sur, na zona centro, ese aumento non notaron tanto. É algo que está cada vez máis dividido, vemos máis nas parroquias do norte de Lugo e das aforas. De cara ao futuro, pois este ano, xa estamos casi acabando o ano,
a nivel de ingresos vamos moi xustos. As solicitudes de axuda que temos, como dixen, van en aumento. Encontrámonos con que en moitos casos non hai ou non podemos, non hai unha vía administrativa normal de axuda, porque hai casos que temos que non hai documentación, é unha situación alegal, pasa sobre todo na comunidade rumana. Temos outros casos nos que, como falaban antes, de vivendas vacías, non podemos constatar se alguén vive nesa vivenda ou non temos maneira de sabelo, hai indicios e demais, hai vivendas que están ocupadas, que ocupa a xente, ainda que hai vivendas ocupadas que a xente ocupa de forma tradicional, en plan, dá un portazo, entra na vivenda e ocupa, e tamén hai outras vivendas que aparentemente non están ocupadas, porque ten un contrato, pero realmente non pagan nada. Todas esas vivendas son as que máis cerca están da parroquia, da iglesia en sí, e son as que supoñen, de cara ao inverno, son as que supoñen as que nos supoñen maior problema, ou nos teñen unha maior preocupación, porque, como dixen, constatamos unha vinculación clara entre a situación na que está a vivenda, de fallas estruturales claras, e as afeccións que esas familias sufren, sobre todo, no inverno. Sin máis, quería agradecerlles a Alba, a Andrei, a Rede Almela, que nos invitaran a este seminario, que nos deixaran explicar o que nós sabemos, neste caso de Lugo, dun barrio de Lugo, pero que eu entendo que, desgraciadamente, se pode estender a moitas das cidades non solamente de Galicia, sino de España. Son situacións dramáticas, moitas delas, non é fácil expresalas con palabras, é moi difícil dar solucións continuadas no tempo, porque requiren de fondos, seamos claros, as partidas presupostarias, a economía, o diñeiro é o principal en moitos casos para poder salvar o primer bache e despois enfrontar unha tarea de unha búsqueda de autonomía e de un traballo en conxunto. Afortunadamente, e esa nota positiva, nos últimos anos sí que vimos que sí, por todos os actores nos abrimos un pouco máis a traballar cos demais, porque vemos que non é unha sola entidade, sea pública ou privada, non é capaz a afrontar todas as peticións que lle surxen ao largo do ano. E sin máis, moitas gracias.